cando voceiros do Grupo Popular acaban sacando o comodín de que lo que pasa na oposición, me sinto satisfeito porque que non teñen outros argumentos. Mire, eu non descalifico, eu expoño a realidade, non? E entón, o que pasa coas eléctricas neste país se acerca máis ao que eu expliquei aquí que o que vostede explicou. E eso me daría razón votantes do Partido Popular, do Partido Socialista, do Bloque Nacionalista Galego e de Anova e de Esquerda Unida, calquera cidadán está percibindo o abuso. Pero que máis? A Audiencia Nacional acaba de publicar unha sentencia que condena a Gas Natural Unión Fenosa por abuso de posición de dominio. Por lo tanto, a miña descripción da realidade pode ser moi dura, pero non é descalificatoria. E logo, non existen as portas giratorias, señor Arias. Non existen altos cargos que cando acaban de tomar decisións dos gobernos que favorecen as empresas eléctricas acaban traballando para as eléctricas. Ou é que vos estou inventando? Como calificar eso? Como calificar eso sin que me pidan que o retire do diario de sesións? Eso que é? Porque na rúa será a xente chamale as cousas polo seu nome. Eso é unha estafa, un roubo. E iso que está pasando no sector enerxético. E para eso fan falta cómplices dentro do legislativo e dentro do executivo. Fora de eso, quería decirle, claro que nos lemos a legislación. Vostede non, pero eu sí. Vostede non, vostede falou da lei do sector eléctrico. Mire, xa sabemos que é indicativo. O plan inversor non era indicativo cando o señor Feijóo anunciou ao bombo e platillo unha inversión de 700 millóns de euros, cando despois se emitiu un informe dos cales o 72% nin eran inversións nin as fixera a distribuidora. Pero o señor Feijóo saliu en rola de prensa co señor de Gas Natural anunciando 700 millóns de inversión de euros da Xunta de Galicia. Aí non era indicativo. Eso non era indicativo. E o 72% non era extensión natural de rede. Artigo 41.1 da lei 54.997 que estaba en vigor cando se denunciaron estes feitos, señor Arias, do sector eléctrico, que dentro das obrigas das empresas distribuidoras de electricidade está a presentar diante das comunidades autónomas para a súa aprobación os plans de investimento anuais e plurianuais, por certo, desde 2012 que non se presentan, precisando que os plans anuais figurarán como mínimo os datos dos proxectos, as súas principais características técnicas, orzamento e calendario para execución. Será indicativo, pero haberá que cumplir a legislación, verdad? Pois todo isto os técnicos denunciamos que non existía, non existe suficiente justificación. E máis, os técnicos e a área de réxime xurídico, porque vostede fixo o referente, pero a propia área de réxime xurídico da Xefatura Territorial que emite o 18 de xullo un informe que propón as medidas que nos estamos propoñendo nesta moción, aquí, o 18 de xullo, área de réxime interior da Xefatura Territorial, son os técnicos, son os xuristas da propia Consellería os que propoñen isto, porque tamén decían que non estaba suficientemente motivada, porque se aprobou, o señor Tauces aprobou sin ningún informe favorable, e aclaran aquí que o informe desfavorable era a totalidade do plan inversor, señor Arias. Isto é unha vergonza. Estas son as recomendacións, ellas tienen aquí outro día o conselleiro, están aquí, propoñen o que nos propoñemos. Que teñen vostedes en contra de entregarle toda esta documentación á Comisión de Seguimento do Concurso Eólico? Si gracias a este plan inversor, que era indicativo con as cousas, pero que lle serviu tamén para cadar 339 megavatios, por que, si nas competencias desta Comisión de Seguimento está o do seguimento das inversións e do emprego creado, por que non se lle dá traslado? Por que non se inconste deste sancionador cando no polígono de Xiarre se lle pretende cobrar a unha empresa por unhas obras que xa están executadas, e esa empresa acaba pagando unha cantidad de menor, pero acaba pagando por unhas obras que xa están executadas? Isto son descalificacións, señora. Decímolo nos, ou non inventamos nos. Vostede non conoce a nadie que pasara por eso. Pois eu conozco moita xente, na realidade, que está pasando por eso. E xa ten que achantar, porque non ten a ninguén, non ten un árbitro. Entende? Está o que ostenta o 96% do mercado, unha posición de monopolio, está usando, porque non hai ninguén, a Consellería de Industria, o grupo EI, que o defenda e que o ampare, entende? Eso que está pasando, estamos cansos de decirlo. Vostedes se califican así mesmos que as súas accións, non somos nós que nos descalificamos. Vostedes, os funcionarios honrados, que por certo, son perseguidos e represaliados por emitir estes informes. E xa se saberá do que estou falando.
Estes recomendan, o menos, decimos nuestra moción. E vostedes van a votar en contra do que les recomendan. Moitas gracias. Gracias.